Que miras? Todo ben? Sí. A ver se le sube o soldo a tu irmá. Por qué? Porque con esa cara, ou lle pagas mal ou durme pouco, e daba a min que esta durme o que lle dá a gana. Grazas polo consello. Cuche daré un a ti. Eu de ti callaba a puta boca. Estamos aquí para falar de negocios. Do noso negocio, o monte. Que funciona como un reloxo. Cargamos camións a esgalla. Eso sí, pola metade, como ti pediches. O que che pagan por eles Ese non che. é problema teu. A mí metes mediar a miña parte, son un home feliz. Vou introducir un cambio no negocio. Os cambios son che mala cousa. Vou meter alguén que supervise o teu traballo. E a cousa empeora. Algún problema? Non te fías de min? Non. Quen? Alguén serio respectado que me prometeu a serradoiro do Soutelo. Papá Noel. A ti choveche na cabeza ou que? Pola cara que ten, vexo que xa lle deches a noticia. É que durme mal e pouco, seguro.